Gracias, presidenta. Buenas tardes a todas y a todos. Buenas tardes, señor consejero. Silencio, por favor. Realmente tengo usted un papel difícil. Vivo hoxe aquí como quien va a un comedor social a vender caviar. Por favor, exactamente por favor. Y es cierto, señor Tellado, tranquilo, acabo de empezar. Pues no se ponga nervioso. Dialoguen, por favor, señor Tellado, señora Martínez, por favor. Sí, a boas horas ven usted de aquí, exactamente, mangas verdes, a boas horas ven usted de aquí a pedir as achegas da oposición, cando non contou coa oposición, para nada. Para nada. O Partido Popular fixo solo esta xenda, o desenrolou, non contou coa opinión e, é máis, non tuvo en conta ninguna das achegas que se fixeron en relación coa industria, e tanto en comisión como en pleno por parte da oposición. Polo tanto, está claro que, cando collemos o carril da propaganda, o PP xa non ten freno, pisa o acelerador a fondo e, ata topar co 24 de maio, non pararemos de propaganda. Pero si é certo que parte dun diagnóstico realista, parte dun diagnóstico dun país minifundista, con empresas que non chegan a ser nin pemes, microempresas na súa maioría, polo tanto, moi pouco cualificadas, e vostede ven aquí a falarnos da industria 4.0 nun país donde o 4,5% da súa industria é a única que ten posibilidades reais de convertirse ou de chegar a ser unha industria 4.0. Polo tanto, cando digo que ven vender caviar a un comedor social, quero dicir que está vendendo un proxecto de industria para o que non temos neste país aínda os alicerces necesarios para establecela, que sería realista, de unha maneira realista, por donde vostede debería de empezar. No comenzo do 2014, das 12.676 empresas industriais registradas no INE, 4.930 carecían de asalariados. Esa é a industria galega. Só 344 empresas industriais superaban os 50 traballadores. E destas 344, 285 non chegaban os 50 traballadores. Só 11 empresas superan en Galiza os 500 traballadores e traballadoras. De que nos está falando vostede, señor conselleiro? Póñanos pés na terra para poder chegar algún día a esa industria 4.0 e a alta tecnoloxía. As empresas de un ou dous asalariados representaban en 2014 o 66,6% do total das empresas industriais galegas. Estes datos amosan unha realidade moi lonxe dos anuncios grandilocuentes do goberno, a realidade dun país afastado do progreso que basea a súa competitividade na precarización das condicións laborais, no minifundismo empresarial e a inmediatez dos beneficios. Casi o 60% das microempresas, o 50% das pequenas empresas e o 45,6% das medianas e grandes concéntranse nun segmento denominado caracterizado pola baixa tecnoloxía. Medidas como a Lei de Apoio aos Emprendedores e a súa internacionalización, a tarifa plana, a Seguridade Social, a posibilidade de capitalizar a prestación por desemprego, encaixan en políticas dirixidas a autónomos, non na creación de industria e menos industria 4.0. Sin embargo, o propio Plan Estratégico Industrial recoñece que a actual crise puso en evidencia o papel da industria como xerador de crecemento e emprego e alega que os países industrializados perderon menos empregos e elevaron moito mellor, soportaron moito mellor a crise. Pero recoñecendo esta realidade, o Partido Popular obstínase en votar en contra de calquera proposta da oposición para activar o sector industrial galego e fomentar a industria de calidade. Como non se entende que nunha situación así e con tanto interés como ten a Xunta na industria 4.0, o IGAPE non sea quen de dispor do todo o seu orzamento. O obxectivo da política económica da Xunta de Galicia para os próximos anos é ocupar un lugar dentro da Unión como unha rexión europea plenamente integrable, como modelo sustentable, cohesionado e baseado no crecimento.
pois debemos partir da nosa realidade industrial. O Plan Estratégico Industrial identifica os desafíos, e entre eles o demográfico, a competitividade da economía, o medioambiental e o enerxético. Sin embargo, fora da competitividade da economía, o resto non lle dedica prácticamente nada. Os efectos da profunda crise puso en cuestión o modelo actual de crecemento de Galiza. As oportunidades e as amenazas destacan o envellecemento da poboación sin que haxa ninguna sola medida encamillada a solucionar este problema, nin como atraer, nin como manter a man de obra no noso país. Tamén fala e fai referencia a unha lei de emprego público que vai en contra da que din agora esta nova hacienda, posto que é precisamente a administración a que máis recorta en emprego e en investimentos para a industria. Dentro das debilidades analizadas fala da escasa especialización productiva, pero non di nin establece como se vai a facer a formación para dar resposta a esta falta de especialización, porque non se fala tampouco do tempo nin de como se vai a solucionar ni qué medidas se van a tomar para solucionar esa atomización empresarial. Tampoco atende a una realidad, ya que el 50% del total de las exportaciones corresponden a vehículos y pezas de vestir, estando o resto dos sectores muy por debaixo, inda que destacan, como no, o sector forestal o el sector da pedra. Atraer a capital foráneo a Galicia, outra das necesidades, pero tampouco di como se vai a atraer, igual que a caída do número de empresas industriais e a debilidade financiera das empresas que permanecen no noso país e que, sin embargo, non son quen de atopar apoios financieros na propia Xunta de Galiza. Dentro das ameazas, fala da competencia mundial crecente, o que non entendo que si isto unha ameaza, porque vostedes non se opoñen ao Tratado de Libre Comercio con Estados Unidos, que esa sí é realmente unha ameaza para o noso país. Tamén fala da ameaza en canto a competencia en custos da rexión norte de Portugal, pero que Galiza non ten que competir en custos con Portugal, sino que debe de competir vía calidade e non precariedade, é dicir, ofrecendo unha mellor logística e uns mellores servizos de apoio á industria. Tamén fala do poder de negociación das cadeas de distribución aos que lle teñen que facer fronte as PEMES e as microempresas. Sen embargo, vostedes non teñen esta misma posición de defensa cando falamos dos gandeiros e do leite. Aí as cadenas de distribución para vostedes son intocables. Igual que nas fortalezas, cando fala de sectores de tracción, a min chamame moito a atención, porque vostede o nombrou agora, pero en toda a hacienda hai unha falta total de sector naval como sector estratégico. Se nomea, pero desaparece totalmente de toda a hacienda. Da a entender que a Xunta tirou a toalla con respecto ao sector naval. A min gustaríame que me aclarara si eso así, porque realmente é o que se desprende de todo o texto. Tamén fala do sector alimentario como un dos sectores claves para a industria galega. Sin embargo, a Xunta aplaudiu e non actuou cando se pecharon industrias alimentarias como Conservas Cuca, Alfageme ou Freire Mar. Ahora ven vostede a decir que son industrias esenciais para o noso país. E non falemos xa dos parques empresariais, unha rede mercantilista creada por vostedes para deixar contentos os seus alcaldes nos procesos electorais. Váiseme rematando o tempo e é unha pena, porque falando de oportunidades, cando falan vostedes de enerxías alternativas, están vostedes falando de biomasa e o demais desaparece. Cando fala de políticas públicas máis especializadas e eficaces de cara a conseguir os seus objetivos, queda aí. Eu non sei de que políticas especializadas e eficaces se refire. Me encantaría, por favor, que me dixera cales son esas políticas. E fala tamén de atraer traballadores con alta cualificación a Galicia. Eu non sei, para min o principal sería que non se marcharan os que temos. O sea, sería un logro. Pero que ademais vostede quera traelos. Eu non sei se os quera traer vía baixos salarios ou vía xornadas sin mensas prácticamente sen cobrar. Polo tanto, creemos que isto é máis propaganda. Desgraciadamente, perden vostedes a oportunidade de partir dunha diagnose real
para chegar a algo que non ten ningún sentido si tomamos esa diagnose como real. Eu, señor consellero, lle pediría que partindo desa diagnose poñan as pezas necesarias para que a nosa industria empece a medrar e a crecer, e xa chegaremos a onde teñamos que chegar.